Pois xorde pola necesidade de facer co meu alumnado falar galego, porque chego aquí, hai un gran número de alumnado que acaba de chegar a Galicia, que acaba de chegar a España, e non tiveran contacto co galego máis alá da materia de galego, porque en todas as demais non o empregan ou non le hables gallego porque non lo entiende, e iso esténdese, poden levar aquí 10 anos que como van ser de fora non lles van falar galego, porque os demais tampouco tiñan contacto co galego, pero algo sí que escoitan ou sí que lles falan máis, pero os demais é como casi un estigma. Entón, xurdiu un pouco, eu presenteilles, puxenlles vídeos o Digo Cho Eu, que participara co meu alumnado anterior, e propúxenlles, porque non, se intentamos falar un pouco máis de galego, podemos facer uns vídeos para que as outras clases tamén aprendan galego, porque eu quería como facelo un pouco a nivel de centro. A miña prioridade é a miña aula, pero aquí é un problema generalizado, que non teñan contacto co galego nin que falen galego. Entón, todo que sexa redes sociais, vídeos, TikToks, é como o que triunfa agora con eles. Entón, comezamos a facer pero tiña condicións. Eu, vale, facemos o vídeo, pero na clase cando vos diga, no, a ver, respóndeme en galego, que estamos en galego, dicíanme, así que a cabeza que non, era como, sí, que agora sabes, a ver, que fixemos isto, que traballamos o vocabulario. Entón, fixemos un vídeo que tivo moito éxito co resto de alumnado do cole, do Samaín, porque empezamos en outubro, e dixemos, a ver, que podemos facer, de que podemos falar, porque eles, o Samaín non era o Halloween para eles, e non podías facer outras actividades porque non tiñan vocabulario. Entón, necesitaban ter unha maleta de palabras para poder usar, porque querían falar galego. E como se dice? Es que non sei, es que... Entón, era como pequenas palabriñas que poideran introducir. Era como un vídeo de vocabulario. A raíz diso, as outras clases pedironos máis. Pois en novembro, pois do 25N, pois en Nadal, en decembro de Nadal, ou tendes que facer para o proxecto da Biblia, de cousas do medio ambiente. Entonces, para eles era, que imos facer o próximo mes? Cando facemos outro vídeo? Super expectantes. Comezamos a ser protagonistas. Esa era como a clave. Eles querían ser eles o que queren agora. Ti preguntas a un neno, que queres ser de maior? Youtuber, tiktoker, influencer. Entón, ser eles os protagonistas e verse nun vídeo como os que ven eles nas redes foi a clave do éxito. Comezamos eso, facendo uns vídeos para o cole, subindos á páxina web do centro. E despois, para tamén poder axudar a outro alumnado, porque non é un problema do Sagrada Familia, é un problema en xeral, pois sobre todo de colexios que están en zonas urbanas. Entón, demos o salto a Instagram a comezo deste ano en xaneiro, e a raíz de aí moitos colexios, moitos profes de secundaria, de outros equipos de dinamización, puxéronse en contacto, como que nos felicitaban, e tamén permitiu que interaccionáramos, eles tamén interaccionaran cos vídeos. Ai, pois, séguenos a miña tía que é da Argentina, e gustalle moito como falamos en galego, ou síguenos toda a nosa familia, vin o noso vídeo 35 veces, cada vez fago mellor. E eles tamén, a miña frase era moi corta, non me podes dar moi curta, non me podes dar outra, ou... Entonces, aínda por riba, como o inicio ou o que fixo prender esta idea, que foi poder igual aspirar a participar ao Digo Cho Eu, convertiuse en realidade, porque tamén somos finalistas, entón agora están moi ilusionados, e xa non teñen ese rechazo ou ese non sei galego, non quero falalo porque non o sei, porque non o entendo, que ese tamén era outro problema. Eles podían ler un texto do libro e lencho perfectamente, porque ler saben ler, pero entender o que pon, que é hoxe, o que é irmán. Hai palabras que son moi diferentes e que non entendían. Entón, ese vocabulario, esa práctica,
ou que na nosa clase case sempre eu tamén lles falo en galego e o vayan escoitando cada vez máis. Claro, porque veñen ou están máis acostumados a que o resto do profesorado, por iso que che digo, son de fora e xa automáticamente cambian o chip e se dirixen en castelán, non o escoitan, porque as redes están en castelán, os libros que lles gustan en castelán, a tele en castelán, todo en castelán. Que o vían 4 horas a semana na materia de galego, eso non é suficiente. Entón eu todo o tempo, bueno, cando dou matemáticas ou castelán ou tal, sí que teño que falar un pouco en castelán, porque está así na lei, pero despois, no meu día a día, aquí só se fala en galego. Eles intentan, digo, a ver, pero como? Non te entendo, a ver. Entonces, eles cambian, pero antes facían autoestima. Sobiulles un montón a autoestima, había alumnado que tiña moita vergoña a falar en público, problemas de dicción ou de vocalización, traballamos tamén a expresión corporal. Entón, eu sempre lles digo, pero ti, mira, estás dicindo, oi, que sorpresa, estás así, super ríxido, o corpo ten que acompañar o que din as palabras, é como unha obra de teatro. Claro, tampouco lles importa, en plan, bueno, pero cando gravamos o vídeo? Pois podémoslo gravar agora. Non teño unha hora específica para gravar, entón, moitas veces, pois veña, mentras que este grupo vai facendo plástica, vamos estes a gravar, vimos agora, ou temos que coller recreo. Nestes vídeos tamén entra a parte do currículo, traballamos vocabulario, conxugamos verbos, que aí tamén hai... Ao non estar acostumados a falar, dicían cousas como o neno teñe, non sabían dicir ten, porque ao ser un verbo irregular non teñen os recursos para poder falar en galego, porque ninguén lles ensinou. Eu a eles, por exemplo, pois traballamos con música en galego, temos un Spotify de Vitamina G, traballamos pois ditados musicais, usamos recursos, hai un claustro de Instagram que compartimos recursos en galego porque non os hai, ou tamén lles poño, pois, coñecedes a esta tiktoker que é galega, que sube contido en galego? Ou pregúntolles, algunha vez vos sae contido en galego? E non, a outros compañeros profes tampouco saben da existencia de recursos nas redes en galego, pero hai xente, hai colectivos, hai persoas que están facendo un traballo de divulgación, normalización, dinamización do galego moi guai. O primeiro non o crían, eu xa participara o ano anterior, entón era como, bueno, chicos, igual non nos collen, ou participan moitísimos colexios, entón, bueno, temos que mandar unha proposta, pero que saibades que igual non nos collen, que seguramente non nos collan, pero eles que querían, nos queremos, como os teus nenos do ano pasado, nos tamén queremos ir. Eu, vale, pero xa sabedes que para ir temos que facer un vídeo en galego, temos que intentar falalo ben, ten que ser unha idea chula, e pois pasou que fomos finalistas, entón parecía que non, porque é alumnado tamén que ao vir de fora como que se lles baixou un curso, entón moitos igual tiñan que estar en sexto, e non son nenos, son preadolescentes, entón non mostran os seus sentimentos os días antes, pero non estades ansiosos de que veña Esther a gravar? Sí, pero é o día que veo, bueno, ahora antes estiveron facéndolle debuxos, pulseiras, agasallos, non paraban de facerlles preguntas, fixeronlle preguntas superinteresantes. Esther, ti sempre falaches en galego? Ou eres neofalante? E canto tempo che leva a gravar un vídeo? Porque a nós levanos moito tempo. Pois, igual 2 horas. Ai, como a nós, 2 horas? É que parece que non, pero un vídeo de 1 minuto leva moito tempo. Entón, eles tamén ven, esa é outra cousa positiva, que as cousas, por moi cortas que parezan, levan tempo, hai un esforzo detrás. Bueno, encantoulles, fomos de paseo, non podemos desvelar nada do vídeo porque aínda non saiu, pero pasaron a pipa, descubriron palabras novas e agora o que están desexando é que haxa a gala dos premios, estamos vendo os dos outros coles analizando. Mira, eses, porque hai subtítulos, pero non vocalizaron nada, e eses, mira, estaban así, Mariña, non tiñan expresión corporal, están super meticulosos, agora xa son profesionais, eles xa non teñen ese medo a falar en galego,
a responder en galego, a empregalo no seu día a día. Temos, de feito, unha alumna neofalante que o fala case todo o tempo, ou polo menos no horario escolar. Temos alumnado que intenta empregalo moito máis, xa non hai ese medo a que eu non o sei, ou non sei como se di en galego, xa teño moitísimos máis recursos e intentan falalo moito máis. Claro, eu creo que a clave está en buscar o seu centro de interese, que agora mesmo, claro, o interese de cada neno pode ser moi dispar, pode haber, pois a min gústame o fútbol, pois a min gústame o baile, pero o que as redes sociais agora é algo que está presente en toda a sociedade. Entón, esa é un pouco a clave e despois facelos protagonistas. Por que queren facer os vídeos? Porque eles son os que saen, porque eles son os que falan, non é o mesmo ver a un influencer famoso ou que sexa que ser eles os protagonistas. Entón, para min, esa é a clave, facer que lles guste, buscar, tampouco o da música en galego, que che decía que traballamos. Eles pensaban que a música en galego que eran as gaitas e as pandeiretas, porque era o que ven na aula de música, música tradicional galega. Claro, cando lles poño Fillas de Casandra, das Xugueiras, pero é actual, falan de temas que eles interesan, encántalles, gústalles moito, e ademais empregámolas para traballar vocabulario, traballar temas pois o 25N, o 8M, discriminación por uso do galego, cousas así. Eu tamén lles falo, en plan, pois houve épocas no que o galego non se podía falar, na que estaba prohibido, eso pois ten unha repercusión a día de hoxe. Eu fagose entender por que é importante falar galego. Ti tamén, se non o explicas aos nenos, eles non saben por que esta profe tan pesada con que temos que falar galego. A mí que me importa o galego? Eso tamén é o que eles pensan, porque tamén pensamos os profes que os nenos son pequenos, non entenden a magnitude da problemática que está habendo agora co galego, son máis listos do que pensamos, entenden moito máis do que cremos. Eu digo, che, que esta neofalante que teño na miña aula, esa mensaxe que eu lle transmitín calou, porque a súa familia dixome, jolín, está super motivada co galego, está encantadísima. As familias, moitas veces, pois cando mandamos unha circular dunha actividade, dunha excursión, unha ficha, claro, estas familias que nunca tiveron contacto co galego non poden, claro, non poden colaborar ou axudar porque non entenden ou teñen que buscar a traducción en internet. Con estes vídeos, que as familias tamén ven, porque queren ver aos seus nenos, obviamente, tamén aprenden vocabulario en galego, tamén lles vai soando, porque a eles tampouco ninguén lles fala galego.